Recentemente foi aprobada a Lei de Telecomunicacións de Galicia, que garante o dereito ás telecomunicacións como un servizo de primeira magnitude na nosa comunidade. Hoxe imos explorar un pouco de que vai esta lei. A nova Lei de Telecomunicacións exixe a preparación dos novos edificios públicos, dos proxectos de obra pública e das vivendas de nova construción para albergar infraestruturas de telecomunicación e facilitará o desenvolvemento das infraestruturas de telecomunicacións en todo o territorio con maior planificación e en base a necesidades reais. Que unha rúa non se levanta 3 veces realmente por diferentes operadores de telecomunicación, senón que realmente os operadores comparten infraestructuras. Isto simplificará realmente todos estos despliegues que temos que facer moitas veces polas rúas, polas estradas. Por outra banda, ningunha vivenda se planificará e se construirá sen ter en conta o acceso á rede, un acceso á rede que ademais cada vez dotará as familias e os fogares de novos servicios de teleasistencia, de teleensino, de moitas cousas que agora mesmo son esenciais e que están a entrar nas nosas vidas de xeito cotiá. A lei tamén establece normas para o correcto despregue de redes de comunicacións, artella o uso das redes de emerxencia e regula o uso compartido de redes para evitar duplicidades innecesarias. A lei establece tamén a creación dun consello asesor e solicita un experto inútil sen experiencia. Voulles mandar o meu currículum. Experto non son, pero de inútil sen experiencia teño un rato.